In nomine Patrii et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ai, que ganas de volver probar as augas do noso mar e de bailar ao son das nosas gaitas. Volver, por fin, pisar a terra na que me criei e onde finou a miña nai querida. E quero percorrer de novo os xardins polos que paseamos ti e máis eu, meu ben querido Ramón. Señor Liriarte, por favor, téñame listas as pasaxes para Ribadeo neste mes de San Xoán. Sí, voulle contar aos meus ben queridos don Alfredo e dona Áurea. Que agradecida vos teño que estar, meus ben queridos amigos. E nós que orgullosos estamos de ti. Que alegría verte con esas ganas de viaxar. Aproveitando que vas para a nosa terra, queríamos che pedir un pequeno favor. E a plantación vai moi ben, non se vos ve apuro ningún. Sí, todo o mérito é teu dende que morreu o noso amigo Ramón. Ti seguiches cuidando e mesmo aumentando o voso patrimonio. Bueno, os vosos consellos nunca me faltaron. Ben, pois queríamos che pedir que foras a visitar a don Antonio e dona Angustias. Xa sei que podes ter sentimentos encontrados, mas desta vez son eles os que precisan da vosa axuda. Non, a verdade é que estás en un can. Sí, Andrea, só che pedimos que fales con don Antonio. Se mo pedides vos, que tanto me axudaste de sendo unha nena canto máis falta tiña, irei sen dúbida a visitalos. Prestarei me axudalos en todo no que estea na miña man. Grazas, Andrea. Xa lle dicía eu a don Antonio que o teu bo corazón iba a facer que olvidaras todas as vellas carraxes. Moitas grazas, querida Andrea, por nos traer saúdos dos nosos ben queridos amigos Alfredo e Áurea. Devolvellos cando regreses, por favor. Celia, servo café. Que boa nena é Celia, e non perde unha misa. Boa falta lle fará. O meu traballo me deu ensinarlles modais refinados. E ata lle tiven que ensinar a servir o café. E pensar que antes era a súa nai que nos servía? Por favor, Angustia, iso non ven agora a conto. Don Armando, por que non lle vai botar un ollo o estado dos cálices na Capela do Pazo? Angustia, acompáñao, por favor. Imos, don Armando. Está ben. Xa verás como esa lurpia vaise marchar coa rapaza. Non deixes que se saia coa súa. O único que vai atopar neses países son as fouces de Lucifer. Malos costumes, nada máis. Non hai nada peor. Polo que me fixo saber, don Alfredo, coido que está ao tanto da nosa situación. Estou, en efecto. Mire, Andrea, eu non llevo a andar con rodeos. Unha situación de falta de liquidez pasaxeira pode nos xerar moitos problemas e algo que pode ser habitual en moitas casas. Se vostede fose tan amable e puidese nos avalar un préstamo na banca de Bengoechea, aquí, xa sabe, na casa de abaixo. E que lle parece, don Antonio, se o lles fixera directamente ese préstamo? Francamente, señor Andrea, non sei que decir, a non ser que lle puidéramos agradecer enormemente a súa actitude. Se Celia estivera disposta a vir comigo a Cuba, deixarían a vir? Por suposto, non lle faltaría ningún tipo de atención. Recibiría educación, ao mesmo tempo que traballa no hospital Hijas de Galicia, do que son benfeitora. Xa escoitaches, Celia, que che parece a proposta? Eu, encantada. Pois por nós non haber ningún problema. Aínda que non sei o que lle parecerá a don Armando o de perder a tan boa freguesa. Que agradecida debo estar a don Andrea. Tal e como ela recibiu a axuda, agora son eu quen a recibe. Grazas, miña Virxe das Virtudes, por escoitar as miñas pregarias. Celia, pero tú sabes ben o que vas facer. Por que non quedas por aquí a casas cun bo home? Cuidarías da tua casa e da tua familia. Ademais, por aqueles lugares abundan as tentacións.
Non fan máis que escoitar esa música do demo e ir a xuntanzas revolucionarias. Pois... Teño claro, sí, señor. Pois entón, miña nena, que Deus te garde. Vaya sorte que tivo Celia, a criada de Cedoceita. Cala, cala. Quen anda moi contrario é don Armando, crego de Cedoceita. Outro día, frente ao altar, botou 1000 pestes contra as mulleres que andan a mañar o mundo. Home, claro. Quería seguir tendo a Celia seu dispor, pero quen ten que ter cuidado é ele. Oh, sí. Que non vaya a pasar como o seu tío don Ricardo, o vello crego de Cedoceita. Era moito cura das ánimas, pirindada vagando por os carreiros da contorna, portando a cruz da Santa Compaña. Tenlo ben merecido. Pois sí. Poñedevos en fila e todos a unha, que isto é a Santa Compaña. Así parecedes unha tropa de baldragas. É que xa estamos fartos de tanta penitencia. Mellor estábamos tomando unhas tazas na taberna. Te estou penando, ou que?